Unhas novas instalacións para a comisaría da Policía Nacional na cidade de Pontevedra. Esta é a reclamación que hoxe levou a representantes do Sindicato Unificado de Policía a concentrarse na rúa Joaquín Costa. Estivemos fai pouco facendo un simulacro nesta dependencia e observáronse múltiples deficiencias que no caso de que haxa calquer tipo de emerxencia é complicado, tanto para desaloxar como para poder levar a cabo que son as medidas de prevención de riscos laborais. Non, a día de hoxe esta comisaría non dá máis. Fixéronse pequenas reformas, fixéronse pequenos parches, pero que fai falta unha ubicación nova. Deste xeito queren chamar a atención tanto dos responsables policiais como políticos para que avancen na construción deste novo edificio, algo que asegurou depende da cesión de terreos. Pedimos que se inicien os trámites, que haxa unha colaboración entre as distintas administracións implicadas, que haxa unha cesión ou a posibilidade, a vontade de ceder un terreo municipal, se é que o que existe, ou de outro tipo de administración, para que a dirección poida incorporar no plan de infraestructuras esta construción desta comisaría, que dentro de 4 ou 5 anos sexa unha realidade, pero a día de hoxe está paralizado, non hai novidades nese sentido. O sindicato aproveitou a concentración para recordar outras vellas demandas do corpo na cidade. Unha delas, a actualización do catálogo de postos de traballo, que data do ano 2007. A outra, a creación dunha unidade de prevención e reacción en Pontevedra. Aqueles eventos de orde público nos que non chegue a unidade de intervención policial ou non sea preciso desplazala dende Vigo ou dende Coruña, pois poida acometer. Vimos en eventos deportivos que houbo liortas ou houbo manifestacións que acabaron con pelexas, sobre todo no ocio nocturno. Estamos vendo habitualmente que hai bastantes incidentes en Pontevedra e pensamos que esa unidade de prevención e reacción con funcionarios coa formación precisa e cos medios axeitados para enfrentarse a esas situacións, pois daríalle un plus de seguridade. Actualmente a Comisaría Provincial conta con 272 axentes, o que supón unha cobertura do 92% do cadro de persoal previsto.